que tipo de obra é esa. Por iso, pero que conste que solicito expediente relativo a esta resolución, porque entendo que non pode responder neste momento. No, te vai responder o técnico. Paso a... No, espera un segundo, eu quero localizar a licencia, o que é eso. 469. Aquí sí. Con todo o mundo. Vale, eu lle preguntarei como nota de 4.469 para que informe os estudios. Sí? Sí. A seguinte pregunta é relativa a cosa que hai no xulgado polo desfalco. Por que se refire? A causa que hai xulgado. O tesorero, que decir? Entón, tendo en conta que unha... Explico da información na comisión para que convoquei específica. Hoxe un dos temas era ese. Esta é unha pregunta que se fai moita xente, entendo que este é o que fai. Vale, pois eu contestarei o que... Pois tendo en toda a conta... información que teño. Tendo en conta que unha das funcións do posto de secretaria interventora, que naquele momento era unha secretaria interventora, que evidentemente non me refiro a actual, é fiscalizar e intervir cada un dos movimentos contables e bancarios do municipio. A minha pregunta é se iniciou algún procedimento destinado a deslindar a responsabilidade Contra a secretaria interventora? A ver, se a súa responsabilidade era velar porque todo o movimento que se fixese aquí, e de feito así o establecen as bases de legislación orzamentaria, e cobra porque ten esa responsabilidade, imagino eu que algún tipo de responsabilidade terá sobre o asunto, ainda que sexa negligencia, non? Mire, as responsabilidades, e aparte o comentei antes, todo isto se enviou ela mesma ao Tribunal de Contas, que analizou toda a documentación do Tribunal de Contas e dictaminou que único responsable contable por abuso de confianza era unha persoa que xa podo nomear, Francisco Lorenzo González. Eu podría pensar que podería ser esa persoa que vostede di, que podría haber unhas outras persoas que tamén o Tribunal de Contas podía decir que tamén podía ter responsabilidade, alias o Concello ou non, pero non o dixo, e as chamaron a declarar a todas. E agora estamos para coñecer un veredicto que chegará aquí o luns, e volveremos tan pronto este, pasarei, como lle dixen, a copia para que vostede a teña, a coñeza, e temos a acatar, e se temos tempo, se consideramos que hai que recurrir a algún aspecto, se recurrirá, e despois, ao final de todo, acataremos o que nos diga, o que trataremos e poñeremos todos os medios posibles e máis, e para aquilo que dictaminen, facelo cumplir, que tampouco é fácil. Sabemos a que me refiro, reintegro total. Uns dos atenuantes que ten a persoa é que reintegrou unha parte do sustraído e que recoñeceu a culpa. Ese é un dos atenuantes que lle teñen en conta. Son os dous. O recoñecer e o devolver parte. E queda outra parte. E eu lle digo que poñerei, o sea, mentras me toque a minha responsabilidade, de feito estivemos comentando cando acabou a reunión, que era unha das preguntas que facían os concelleiros do grupo que pertenzo, en poñer todos os medios posibles ao alcance e os que teña a xusticia para que se execute o reintegro. Non podemos facer nada máis. Acatar e facer que se cumpla. E recurrir a todos os medios legais para que se esclareza e que cheguemos a mellor sentenza posible, pero non somos xuíces, algúns non queremos ser, tampouco, ni somos xurado popular, ni somos... Ninguén está dicindo eso, simplemente que na súa calidade de secretaria persoal no municipio
Na súa? calidade se fa de personal. Sí. Pero que se fixe como tal, desde o principio. Entón, non lle corresponde incoar un expediente sancionador encaminado a desentar este tipo de Para incoar un responsabilidades. expediente sancionador hai que basealo sobre algo, Bueno, Vostede fíxese o tema do que sobre estamos, algo, un desfalco. fíxese do que estamos a falar e solamente podía facelo por 6 meses e prorrogalo hasta que mentre estaba su judice, hasta que saíra o que agora vai a sair, non? Si é definitiva. Para poder tomar unha medida cautelar. A parte está aquí, podemos volver a ter unha reunión sobre isto. E eu teño que pedir, creo que eu pido o día 11, creo que o día 11 de outubro, miro, pero non ten nada que ver con vostede, miro por... que me emitiron un informe a secretaria de que medidas cautelares ou expediente disciplinario que me fundamentase se se podía. Non podo facelo eu de motu propio, ya con o expediente disciplinario. Iso non me preguntaba a mí mucho la popular. Por o seu descoñecemento da materia, pero que non podo. Teme que fundamentar. Entón, para fundamentar, No, pero fixe vostede, o tesoureiro... No, pero eu estou explicando. O tesoureiro recoñeceu por escrito, en 2 escritos, que Unha cousa é responsabilidade penal. No, falo de expediente disciplinario, déxame que me explique. El recoñeceu e firmou que el había cometido uns feitos, vale? Que supostamente... Pero que non acabei, que non sabe o que vou decir. Déxame acabar, por favor. Que supostamente eran delictivos, naquele momento supostamente delictivos. Entonces, eu lle digo á secretaria que ante eso e queda temorir no seu informe que, por favor, tamén lle pido a un letrado, a un abogado externo, o xurídico externo, pero lle pido a ela que me diga que medidas cautelares ou como fundamentar un expediente disciplinario, sabendo que cometera eso. É dicir, ainda hai que fundamentalo, hai que ir á legislación, mirar se se pode, e por 6 meses. E cando acabaron os 6 meses, que foi, se puxo en novembro e remataban en maio. E en maio había que ou readmitilo ou prorrogar, pero o expediente disciplinario non se podería, e entonces decir, bueno, mentras está como xa estaba no penal, entonces imagínense a secretaria, que ela non sustraxo nada, sino que simplemente podía ser, bueno, pois pudo ser máis vixiante, pois controlar máis, que podemos estar, bueno, ter aí cada unha a nosa opinión. Pero de aí, o expediente disciplinario, poden, por favor, confirmarme se unha das funcións do posto de secretaria interventora é precisamente fiscalizar e intervir cada un dos movimentos contables bancarios nas contas municipais. É fiscalizar. Sí, poden entender que non sexa comprensible que sendo este unha das súas funcións principais que non se considere unha negligencia o feito de que isto pasase inadvertido durante todo o tempo. Pero como non o vou a poder entender? Entón, que medidas tomaron? Tomaron algún tipo de medida? Preguntamos naquele momento, que vostede non estaba, pero bueno, sí, preguntei naquele momento, dende o órgano superior de habilitados ata todos os sitios onde tiña que preguntar se sería causa dele. Vale? Todas esas preguntas se fixeron. E todo o mundo concluía que, bueno, que así pudo supervisar moito máis, que hai que fiscalizar moito máis, pero eso non dá a pé a abrir un expediente disciplinario. Pois, en virtude de que non cumpriu as súas funcións fundamentales. Pois naquele momento non foi. Naquele momento non foi. E non é a vista dos feitos, non quero dicir. A mellor eu posería incluso considerar que fose máis, pero non é. Ben, outra das preguntas que tamén se fai moitas persoas é porque se investigou desde 2010 ao 2012 e non desde antes. Vamos a ver. Pregúnteme como se investigou. Empezouse, se tivo unha reunión con esa persoa, tan pronto se tivo máis mínima sospeita. Vale? Unha anterior a mí e outra que xa tive eu e que consta aquí, porque eu recordo perfectamente, recordo todo. Pero que a máis, a secretaria fixo, porque a miña palabra, e como podese creer ou non creer, pero que a secretaria levantou acta e consta exactamente. A mesma secretaria que foi negligente, vamos, neste caso. Bueno, vamos, a ver. Que non veo todos estes movimentos. Estamos falando de levantar un acta e ser secretaria pública. Eu
Bueno, pero estamos falando da mesma persoa, non? Non é... Pero non é un cambio. que quere insinuar con eso? Non quero insinuar nada, simplemente quero saber se era a mesma persoa. Era a mesma persoa? A que levantou a ata? Claro. Era secretaria. Non a secretaria interventora, Levantou a ata. estábamos falando, non? Non estaba fiscalizando, estaba levantando a ata. Bueno, Vale, va, pero era a mesma persoa. Levantou a ata a secretaria. Pero era a mesma, non? A secretaria. Vale. Ahora está unha nova secretaria. A secretaria. Levantou a ata e non minte Dicen, levantando a ata. xa dixen no primeiro momento que para nada me Non refería- falseou a realidade. para E nada aí me estaba, refería. nesa reunión, bueno, déxeme explicar. Nesa reunión estaba a contable, estaba o interesado, estaba a teniente alcalde, estaba eu que acababa de tomar posesión e estaba incluso o anterior alcalde. E se lle di que acabamos de comprobar, porque se lle exixira Celio que investigara, que empezáramos a ver que non era doado, non era doado, digo eu, porque falseaba, incluso se, bueno, no xulgado xente experta alucinaba. Mirabas os dous extractos, parecían iguales, pero non faltaban, e cadraban. Era toda a experiencia contable que debía dedicarlle moito tempo para facelo. En principio decía que non recoñeceu os feitos, pero ao final recoñeceu, cando empezou a ver, dixo que sí. Se lle pregunta canto tempo e ele di que no último ano solo. Claro. Entonces se empeza a investigar, se contrata, nos empezamos a investigar sin facer e se lle preguntaron máis cousas. Por que pode ler usted a acta? Está tal cual, é desa mesma secretaria, pero está tal cual sucedendo. Porque hai que decir cada cousa como é. Non se fiscaliza. Aí, pois, pode haber unha negligencia na fiscalización, pero aí está acta tal cual sucedeu. Vale? Entonces, se empeza a investigar desde o momento en que se detecta, porque xa esa parte, eu lle pido personalmente que non volva a traballar, que pudo decir que sí, que non pudo negarse, que seguir vindo, porque eu, mentre non teño motivos para abrir un expediente disciplinario, non podo apartalo do servizo. E entón eu lle pedí que se fora. Ele intentou vir uns días, e dixen que por favor que se fora. Dei unha marxe de 15 días, que a porta aberta da alcaldía, e eu esperando dentro, e chegaba antes que ninguén, a que viniese a explicarme como, por qué, e hasta onde, e que me aclarase, porque se aclarase máis cousas, igual non teníamos que facer a auditoría, que nos fose descubrindo toda a maraña, vale? En ningún momento veu. Entón, eu dixen, por favor, que non volverse máis aquí. E nadie sabía nada no Concello. Investigamos algo, fomos a Fiscalía, e o fiscal nos ordenou silencio durante un tempo para investigar pois todo o que ten que investigar a Fiscalía antes de contas, etc. Más cousas. E entonces empezamos no 12 e fomos indo, hasta que deixou de haber eses movimentos. E é onde se acabou, porque se de aí para atrás siguen investigando 6 meses e non hai absolutamente nada, e todo se produce nun momento e empeza moi pouquiñas cousas que consigue, el consigue nun principio, os pequenos movimentos que facía de pequenas cuantías consigue repoñelos, fai os ingresos. Chega un momento en que iso se lle desborda, se lle escapa das mans esa enxeñería contable. E entonces non é capaz de repoñelos. E cando empeza a aparecer, pois, aí tamén empeza a recurrir a outro tipo de maniobras. Que facía? Iso de reintegrar en efectivo, de anular transferencias que se fixeran vía telemática ordenadas por decreto de alcaldía, eles anulan dunha maneira pois moi, non sei, osado, porque foi osado, coa súa sola firma, dicindo que iban ir enseguida, que cortaban a luz, montando películas a outras persoas, e entonces, claro, ante eso, unha administración que é un cliente habitual, pois engañou a moita xente, fixo daño a moita xente. A partir de aí empezou a facer outro tipo de operacións, hai un decreto da alcaldía, que vostedes ven cando se pagan facturas, aquí temos algúns que ten un número de conta. Agora hai un programa xa distinto de contabilidade, en que agora, incluso tamén nos bancos, en que as contas saltan, pero naquele momento o programa non tiña eso. Non o programa de contabilidade que había, se avanzou moitísimo tamén en contabilidade, nos programas telemáticos. Agora, se metes un número de conta que non corresponde ao que non autorizou o proveedor, xa che salta o programa, e non pode suceder, vale? Entonces, ele cambiaba as contas, o sea, despois de firmar o decreto, o sea, poñía o número de proveedor, poñía o número de factura exacto, poñía a cuantía exacta, e o número de conta o cambiaba en algunhas, moi poucas, e a veces, e todo eso pouquinho a pouco, porque son pequenas cantidades, pero sumando chega a un disparate durante un tempo continuado.
Iso é o que sucede. E imagínese que fixo quedar incluso mal a moita xente, porque vostede que é un proveedor do Concello ven a reclamar unha factura que eu firmei o pago e que ven aquí un decreto, e a vostede lle digo que usted é un sinvergüenza porque me está reclamando algo que xa lle paguei. Mire como queda a persoa. E aparte de chamas a quen ten que facer o pago, di, sí, iso xa está parado. O paguei. Entonces, non desfallecer sin temblar un solo músculo ni nada polo estilo. De pedirlle contable as claves, de exigirlle que lles den as entrega a última hora da mañá, chegar a contable, que iso me contaba outro día, porque eu todos os detalles así, chegaba a mañá e non funcionaba, xa se cambiara no período que vai de acabar o traballo pola mañá ao día seguinte e volta outra vez ao empezar, hasta que xa ao final, pois ataques de ansiedade, cando xa se sentía presionado, hasta que estallou todo e fomos á Fiscalía denunciamos e se acabou. E aí ainda lle costou tomar conciencia, porque a única preocupación que mellor tiña esa persoa nese momento que non nos superan os seus compañeros e non nos superan, vamos a ver, vai saber todo o mundo, iso está en Fiscalía e tan pronto a Fiscalía vai ser público notorio, o sea que eu creo que xa se entra nunha, eu non son quen de facer diagnósticos, pero se entra xa nunha voráxine nunha persona que eu non sei que sucede nas cabezas, pero iso que sucedeu, e incluso desviar a unha empresa que non ten ninguna relación, ningún tipo de relación comercial, e que non figuraba en ningún sitio. Eran neses momentos que se ocultaban. E que os asentos contables bancarios a fin de ano cadren e que toda... E que eu ainda non me explique, e que costa entender como podía suceder eso. Tamén, se me permite, alcaldesa... Como non? Vamos a ver, quero dicir que en relación ao que vostede falaba da anterior secretaria interventora, non quero parecer corporativista neste sentido, pero quero dicir, ahora a administración cambiou moito nestes últimos anos, no senso da administración electrónica, pero no ano 2010-2011 todo se xestionaba ou se fiscalizaba en papel, non había filtros nas aplicacións informáticas que se utilizaban que puderan saltar alertas. Entón, era normal que nas tesourerías dos concellos que ensesa o tesoureiro, que era un funcionario que se lle supón que ten que, bueno, pois que traballar mantendo os principios de objetividade, imparcialidade, etc. Bueno, pois era normal que fora que fixese esas transferencias bancarias ou que lle dese a orde ás entidades financeiras. E logo, nos expedientes en papel, non se detectaba eso, porque no expediente, cando había un expediente de aprobación de facturas, un decreto que aprobaba as facturas, incorporábase ese expediente un justificante da transferencia bancaria, que era real. Ti vías o expediente en papel e efectivamente veías que había unha transferencia ordenada a esos terceiros. Que pasa? Que unha vez que se facía a transferencia, claro, ocultando de xeito por detrás, anulábase posteriormente e transferíase a outros lugares, pero quero dicir, hoxe en día eso é moi difícil que, home, non é posible, pero que normalmente que ten quero dicir que non sabes por onde vai ir, quero dicir que ao final o secretario interventor non pode estar todos os días vixiando, non sei se me entende, entrando todos os días no banco vixiando, é moi difícil. Quero dicir, é moi difícil, aparte de facer todo o traballo que hai, vixiar todos os días, puntear eso, quero dicir. Non se trata de todos os días, trátase de unha cantidade que suma o que suma. Entón, aquí este 635, Pero estamos falando de moi continuado no tempo. Exactamente. Que me diga, eso se non me dou tempo a fiscalizar o de hoxe, pero eso era reiteradamente, quero dicir, e pásanselle todas. A ver, eu non o viví en primeira persona, pero sí sei porque estando acumulada tive que presentar alguna documentación que me requeriron do xulgado, e, bueno, tive que mirar algún desos documentos deses anos e, bueno, pois, cando collese un expediente de gasto, sí que figuraba un justificante de que, claro, despois eso anulábase por detrás, incorporaba, claro, aí é onde, pero, bueno, hoxe en día que as aplicacións informáticas que se manexan a administración electrónica impide que é moito máis difícil que eso poida suceder, pero bueno, está claro que foi un funcionamento anormal na administración.
algo evidente. Está claro. Que hubo un funcionario, claro, pero bueno, E unha persoa pero hubo unha que- persoa que- responsable. Quero dicir que o Tribunal de Contas O o analizar analizar... claro unha cousa é a responsabilidade penal que poda Sí, No, poda falta ter, responsabilidade contable. pero eu falo da outra responsabilidade, A que outra- era en exercicio das súas funcións. Eu aí non me podo pronunciar, pero quero dicir que o Tribunal de Non, Contas ninguén cando se debe analizou... pronunciar aquí, eu simplemente Non. digo que alguén lle debería ter pedido responsabilidades, é o que quero dicir eu. Bueno, o que quero dicir que o Tribunal de Contas cando analizou entendeu a vista de todo, porque, bueno, dentro, digamos, hai varios cuentantantes dentro do Concello, entón, bueno, pues entendeu que era ese o responsable contable, pero... Mire, Tribunal de Contas, non falo do penal, falo do Tribunal de Contas, está aquí a sentencia, o fallo. E declara responsable, contable, directo a don Francisco Lorenzo González. E pode leerla cando que, porque xa pasei no seu momento os partidos que viñeron as comisións e a podo volver a ler. O sea, que non é que non metemos, é que está aquí, e declarou a secretaria, interrogaron e declarou, foi unha das persoas que aparte puxo en coñecemento de Fiscalía que me acompañou ese día, entregaron e que ela explicou todo o procedimento que foi descubrindo como actuaba, parte activa na denuncia, a interrogaron, lle preguntaron como facía, porque non, todas as preguntas se fixeron e declaran non no penal, no Tribunal de Contas, que é o encargado deste tipo de asuntos, senón que diga a Secretaría Interventoria, aparte era obriga rendirlle, unha vez que se presentou a denuncia en Fiscalía, teníamos que mandar ao Tribunal de Contas, por suposto, senón non lo requeriría ela. Sería unha negligencia non mandalo, e declara eso, porque eu cando vi, mire, que decía, e o que declara é responsable contable único por alcance, que se denomina así, a Francisco Lorenzo González, o sea, é o que pon, o que está aquí, o sea, nós non nos inventamos nada. O expediente este, nada máis e nada menos, e o puxen en coñecemento en cada momento dos que estaban aquí. E quedará aquí, Secretaría de Custodiado. Alguna cousa máis? Que ver cando teño unha copia íntegra do... Sí, está de vacacións, se incorpora para a semana, que non te podo, vai a papel. Creo que non ten unha firma dun contrato, máis unha xunta de goberno, máis convocar unha mesa de contratación, pero a ver se pode posar, se pode poner. Recomendolle que os digitalice, porque así se le pode dar a copia a Tenses e non estar a Tampouco fotocopiar pode. continuamente o mesmo. Despois excusa que non temos tempo para fotocopiar. Non é excusa. Cando se Non pode é digitalizar. Se poden algunhas cousas, outras non, e se lo expliquei. Aí non creo que hace ningún documento histórico. No, aquí no, aquí no. Pois estou falando de Aquí no, este aquí caso. no. Aquí no. Alguna pregunta máis? Non,